Bueno, a ver, é un inicio, digamos, diferente, non? Dunha pretemporada onde hai moitas incorporacións novas, moitos cambios no plantel. Bueno, levamos un par de sesións, digamos, moi suaves, con tempo para probas físicas, para coñecernos un poquinho todos, sin moito obxectivo, digamos, que non sexa ese, non? De ir integrando a todos os futbolistas que chegan, bueno, e de ir tomando contacto co adestramento outra vez. É normal, non? Todos temos que ter un punto de ilusión, de facer as cousas moi ben. Foi moi bonito o ano pasado vivir a tempada como a vivimos na parte media alta durante casi toda a Liga. Creo que estamos nun momento de consolidar o clube en esta categoría. Bueno, despois o noso traballo, o noso rendimento non nos vai a poñer ao final donde temos que estar, pero o fundamental é, bueno, que o Bergan siga en segunda ref, consolidar aquí ao equipo, bueno, sobre todo un ano como este, non? Que, repito, o centenario pois merece, creo que, un ano espectacular. Tiñamos que facer un gran número de incorporacións, e creo que, bueno, buscamos un perfil que creo que é semellante en casi todos os futbolistas, non? En torno a unha edad, bueno, entre 23, 27 e 28 anos, futbolistas con experiencia na categoría, futbolistas con trayectoria tamén dentro da antigua segunda B e desta segunda ref, nalgúns casos futbolistas do noso grupo que conocíamos de enfrentarnos a eles este ano, en outros, bueno, pues por telos controlados durante a tempada. Creo que é un grupo relativamente xoven, con moita fame, bueno, un pouco no perfil que tiñamos, pero sí que creo que con máis experiencia dentro da categoría. Bueno, vamos a ver como somos capaces de acoplarnos e de volver a traballar a nosa idea de xogo, o noso estilo, e, bueno, ser capaces de volver a competir a moi bo nivel. É pronto, non, para poder valorar o grupo en conxuntos, e que está claro que, bueno, non están os equipos de Madrid, aparecen Cántabros, aparece o Burgos, aparece Zamora, Guijuelo. Bueno, temos unha serie de rivais que tamén son históricos dentro desta categoría. Parece que Avilés e Zamora, en principio, empezan a partir un pouco por plantéis, non? Como favoritos do grupo, pero que estou convencidísimo de que vai a ser outra vez moi nivelado, de partidos moi parexos, de pouca diferencia de puntos. Bueno, que habrá que volver a dar un alto nivel para estar na categoría sin pasar apuros, non? Eu creo que é unha ilusión para todos, non? Eu creo que primeiro para a propia xente de Carballo, para o presidente, por suposto, para toda a directiva, e para nós por tocarnos, non? Vivir este momento histórico do clube, non? Cando cheguei no 2020, recordo que se falaba deste 23, non? Como ano do centenario, parecía moi lonxe, pero, bueno, ao final estamos aquí, tamén orgullosos de poder vivilo, e vamos a poñer todo da nosa parte para que sexa un ano espectacular e que coincida con ese centenario do club. No, a verdade é que ahora mesmo estamos a puntiño de cerrar unha incorporación máis. Bueno, despois temos algún futbolista a proba tamén durante a pretemporada. Podíamos quedar xa con este fichaxe que vai a cerrarse, creo que unhas horas, ou senón, pois un máis como moito, ou quedarnos en eses 20-21 que estamos, non? Estramil xa é un futbolista máis do primeiro plantel, con el contamos para eso. É certo que sempre con un ollo para poder competir no juvenil, pero a todos os efectos é un xogador máis do primeiro equipo. Pablo, un portero que xa o ano pasado fixo a pretemporada con nós, e que, bueno, seguimos moito este ano no juvenil, e que creemos que pode dar ese saltiño de ser o terceiro porteiro en caso de algunha urxencia no primeiro equipo. E Iago, pois, tiñamos moi boas referencias del, o vimos o ano pasado en algún partidos, un chavaliño aínda moi novo, pero que, bueno, nestas dúas primeiras estes dous primeiros sesións de adestramento, pois a verdade é que estamos sorprendidos con el, non? Pola atitude hacia o traballo e o nivel que nos está dando, así que nada, sangre nova e a que compitan e a que vivan tamén o que é o primeiro equipo. Pois nada, como creo que ben falou o capitán fora, non? Pois que ese vínculo que o ano pasado creo que todos notamos, non? De afición co equipo en momentos moi bonitos, pois tanto da Copa do Rei como da propia Liga, pois que se repita, non? Que medre, que todo o mundo sea consciente de que 100 anos pois probablemente non nos vayamos a volver a ver outros 100 anos, así que disfruten desta tempada e que nos apoyen en todo momento, e nos, bueno, pues responderemos con traballo e con responsabilidad
defender o escudo do club e máis en este ano. Non?